Collemos o noso polímetro ou multímetro, conectamos as conexións das puntas de proba. O lado dereito, conexión da punta vermella onde indica os voltios, os ohmios e os miliamperios. E no medio, a conexión da punta negra onde indica COM, que significa común. E agora conectamos. Para medir a resistencia, a raba do polímetro ou multímetro está en off e movémola hacia a esquerda no símbolo de ohmios. Temos unha resistencia e cas conexións de punta vermella e negra colocámolas nos extremos da resistencia e así saberemos os ohmios que ten a resistencia. Neste caso, a resistencia mide 388 ohmios. Temos unha placa, dúas resistencias en serie e dous cables conectados a unha pila. A roda do polímetro ou multímetro está en off e movémola hacia a esquerda no símbolo de voltaxe. Cos conectores de punta negra e vermella colocámoslo encima de cada extremo dunha resistencia e así saberemos os voltios que ten. En este caso dá 2,2 voltios.